señor presidente, ten unha visión volcada cara ao Atlántico. E iso é coherente con toda esa preferencia, ese sesgo que ten o seu goberno cara a priorizar o litoral e a costa sobre o interior, sobre as provincias do interior, tal e como vostede sabe que nos adoitamos a interpretar. Falou do balcón do Atlántico, que ten a mirada, Galicia ten a mirada cara ao mar na súa visión do país. E iso conleva o risco de esquecerse un pouco do interior. Na imaxen que ten do país o seu goberno, lembroume un pouco a representación que existe no cerebro do corpo humano, non? Saben que no cerebro hai unha representación de todo o corpo no que unhas partes ocupan máis espacio que as outras, non? Dicen os doctores, como aquí temos o señor conselleiro, un homúnculo que representa o corpo de unha forma distorsionada, a boca e as maus moi grandes e o resto pequeniño. E eu pareime a pensar e dixen, este goberno ten unha imaxen de Galicia que tampouco é a xeométricamente perfecta. Distorsiona de tal maneira que o litoral lle ocupa moitísimo espacio no seu pensamento, na súa atención, nas súas decisións, nas súas inquietudes, e logo a provincia de Ourense ten así, en pequeniño, pois, facendo a comparativa con eso que estaba dicindo.